Inverno demográfico. Vou falar do meu país, a Galiza. Hoxe, o rural galego está a morrer. Non há acceso ao transporte, non há posibilidades de conciliar, porque non há empregos. Restan apenas dúas opções, señora comisaria: a precariedade laboral ou emigrar. Permítame dar un exemplo desta situación crítica no meu país. Os agricultores e criadores galegos, moitos deles jovens e moitas delas mulleres, alimentan o gado de modo natural, sustentável e con pasto. Trátase de pequenas exploracións de becerros, certificadas pela denominación de origen Terneira Galega Suprema. Contudo, o Goberno galego quere alterar as regras, incentivando a alimentación con ración concentrada. Esa mudanza pode excluir os pequenos agricultores e abandonar o rural. Este é apenas un entre varios exemplos do inverno demográfico que vive o meu país. Que pensan facer para o rural e para combatir esta emigración e este abandono a Comisión Europea? Moito obrigada.